Despois da polémica xerada pola nova zona de aparcamento restrinxida no Porto de Ribeira, Portos de Galicia rectifica. A entidade decidiu finalmente reservar só unha parte da zona verde para os mariscadores profesionais e deixar o resto disponible para uso xeral. Hai apenas uns días, a decisión de limitar todo o aparcamento da zona verde portuaria a vehículos con distintivos de usuario do Porto xerara forte malestar entre a veciñanza, ao supor a perda de máis de 140 prazas. Agora, tras as críticas, Portos de Galicia matiza a medida. Só a franxa máis próxima ao mar, unhas 80 prazas, quedará reservada exclusivamente para mariscadores e profesionais do sector con carné de usuario, mentres que o resto do espazo poderá ser utilizado polo público en xeral. A modificación desta vez foi ben acollida pola maioría dos veciños, que ven nesta solución un equilibrio entre as necesidades dos traballadores do mar e a mobilidade da cidadanía. Vexo ben, a verdade que non o vexo mal, que a parte de abaixo sexa para os mariñeiros e teñen, bueno, claro, que levar as súas cousiñas para ir pescar e tal. Non me parecía ben que fora todo peles, a verdade. Entonces é o que me acaba de dicir un señor aí, que bueno, que por a parte de abaixo que é peles, e esta parte de arriba que podemos aparcar todos. Eso sí, bueno, pues eu non o vexo mal, porque peles polo menos que lle quede máis cómodo, xa que van para o seu traballo, levan as súas cousiñas para o mar, pois que lle quede máis cerquiña. Pero bueno, un pouquiño para todos. Ainda que non sea todo, pero varias plazas, deberían de ser para os mariñeiros, porque teñen que andar con arreos e con todo. Non pode ser que puertos pode permitir, pero eso ten que ser para os mariñeiros, entendes? Esta parte ainda bueno, pero aquela parte sí. Está ben, eu estou de acordo, que teñan preferencia os que traballan que para eles, para que teñan onde aparcar e guardar os coches mentres van ao mar, eso é normal, está ben. Así mesmo, tamén hai xente que se sente frustrada, xa que, aínda que ben reservar unha parte aos mariñeiros, aseguran que non fai falta ceder tanto estacionamento. Pero se non hai tantos mariñeiros, está vacío. Está ben que lle teñan algo para eles, que eles veñen do mar e teñen que ter onde descargar e o que sea, pero non todo para eles, que isto queda todo vacío. Deste xeito, Portos de Galicia busca compatibilizar o uso profesional e o cidadán dun espazo tan concurrido como Porto de Ribeira, despois dunha semana de tensión e queixas veciñais.